como decía hay un momento, a nuestra compañeira Carmen Pardo, que acaba de dar a luz, vai a facer uso por primeira vez do que prevé este artigo regulamentario, vai, ten solicitada a delegación do voto, neste caso no portavoz do grupo, e é unha noticia, eu creo que boa, que aquela reforma que se fixo no verán do ano 2012 do regulamento permita que esta nosa compañeira Carmen Pardo non teña que pasar polas circunstancias que pasaron as dúas compañeiras Natalia Barros e Marta Rodríguez na pasada legislatura, as que todos lembramos facendo un esforzo importante e tendo que, bueno, pois que vir as súas criaturas ao Parlamento para poder atendelas debidamente nun momento no que mesmo físicamente non estaban plenamente recuperadas. Non? Por lo tanto, é unha decisión que tomamos no seu día precisamente para evitar circunstancias que onde se ve claramente que pode existir unha discriminación por razón de sexo e que hoxe en este pleno pois se ve que teñen esa funcionalidade.